Señor Núñez Feijóo elude as súas responsabilidades. E xa como expresión deso, nós xa o temos dito e o repetimos. O señor Núñez Feijóo, que no 2006 era o señor da Mangueiriña, en plena oleada de incendios forestais, estaba en Buenos Aires. Digo isto porque agora nos decía a respecto da, en fin, da presencia do señor delegado do goberno en Ourense, ¿no? A súa presencia en plena oleada de incendios forestais, ¿no? Que estaba seica mirando un partido de fútbol no Bernabéu, ¿no? Señor Feijóo, nos ven a decir aquilo de eu non o faría así. Bueno, pues efectivamente, o señor delegado da Xunta de Galiza estaba no Bernabéu e o señor presidente da Xunta, dende logo, máis aló, en Buenos Aires. Bueno, eu creo que ese é o exemplo da responsabilidade que ten este goberno, ¿no? Entón, claro, un pode pedir efectivamente a dimisión, ¿no? Pero claro, o señor Núñez Feijóo debía empezar por cesarse a sí mesmo, ¿no? A sí mesmo, ¿no?